O calendario di que estamos a 6 de xuño, pero esta é a estampa coa que nos atopamos hoxe na nosa contorna e o paso da borrasca explosiva Miguel. O temporal deixa intensas precipitacións e sobre todo moito vento, tal e como amosan estas imaxes tomadas esta mañá en Cambados por un equipo de Canal Rías Baixas. Na comarca de Caldas, en concreto no concello de Cuntis, o refacho máximo acadou os 126 km por hora. En terra está activa unha alerta laranxa nas provincias da Coruña e Pontevedra. Nestas últimas horas da xornada, o vento rolará de suroeste a noroeste e volverá a soprar con forza. Os avisos esténdense de feito ata as 12 desta noite. Ante esta situación foron varias as localidades que viron condicionadas a súa actividade cotiá. En Vilagarcía, por exemplo, o Concello decidiu manter pechadas as instalacións deportivas durante toda a xornada para evitar problemas tamén durante os desplazamentos. Na capital arausá rexistrouse algunha que outra incidencia de escasa consideración. Desprendemento de polas no Preguntoiro e a caída dun cartel publicitario en Xoan Carlos I ou dun cadro eléctrico en Rosalía de Castro son os sucesos máis destacados. Noutro punto do Salnés, Miguel deixa outra imaxe salientable. Os fortes refachos acabaron por embarcar esta embarcación no porto de Sanxenxo. Do outro lado da ría, Miguel tamén deixou un regueiro de pequenas incidencias nas comarcas do Barbanza, Muros e Noia. Contedores tirados e caída de polas son os feitos máis salientables. Na estrada de Boiro a Noia, a caída dunha árbore obrigou a intervir os bombeiros, xa que impedía a circulación do tráfico. Tamén se produciu unha caída de cascallos nun edificio da Avenida das Carolinas en Ribeira.